no que se refire a atención hospitalaria conforme ao compromiso asumido. Co Concello de Pontevedra e co seu alcalde na última reunión aprobamos o plan sectorial para a construcción do novo Hospital Público de Montecelo. Completamos, pois, toda a etapa difícil, complexa, administrativamente dificultosa para poder finalizar as expropiacións e posteriormente licitar esta obra de construcción do novo Hospital Público de Montecelo, que ten un investimento total de 140 millóns de euros, que supón 118.000 metros cuadrados de nova superficie hospitalaria e que un 60% das habitacións deste novo hospital terán de uso individual. Cumprimos así o compromiso de seguir remodelando a totalidade do parque hospitalario de Galicia, tanto na construcción de hospitais novos como na remodelación das superficies preexistentes.